sempre é bo ter debate, evidentemente, que para iso, aparte somos poucos, sempre non moito máis só. Bueno, eu vou entrar como na seguinte parte, un pouco falamos da historia, situamos os nosos montes periurbanos, tal, xo se falou dos recursos que temos e de todas as alternativas. Eu, coa idea de que houvese moitos comuneiros, simplemente viña a contar como se estamos gestionando o monte. En este caso, puxen o monte veciñal de Beade, porque estamos aquí, pero esta mesma xestión vaise para todos, o sea, para todos os montes, tanto de Vigo como Pontevedra ou calquera que tenamos. Más ou menos os recursos veñen sendo moi parecidos. Fa unha pequena presentación do monte, porque así estamos situados. É un monte que antes, como ben contou Morgade, era un monte de utilidade pública, clasificouse no 79 como Fonte Covas, Seixo e outros. É un monte, a verdade, que debe ser unha das primeiras clasificacións, non sei se iso dende aí, cunha superficie inicial de 115 hectáreas e coas expropiacións e autovía e todo o que houve, pois hoxe en día ten 98,28 hectáreas. Aí, pues, vedes que está capitalizado prácticamente, porque é 85,25, pois sabedes que hai 80 hectáreas están forestadas, e logo, pois, en forestal chamamos ya, temos as pistas, temos un campo de fútbol, e alguna outra zona máis, o sea que por agora, porque o monte está ben situado. Situas aí o temos, aquí, este monte de Beade, Vigo, Porriño, toda a zona de Mos. Isto é o que chamamos todo o monte periurbano, sobre todo que ten a gran cidade ao lado. A universidade está aquí, temos un parque forestal onde a xente moito e disfruta moito. Toda esta zona, tanto Beade, Vigo, todos estes montes por aquí están cheos de pistas, temos moitos ciclistas, xente que ven a correr, xente que ven a pasear, as andainas, etc. O sea, é un claro exemplo do que estamos falando dos nosos montes periurbanos. Este monte de Beade xa en zoom. A primeira vista empezamos por ver que temos toda a autovía recorrendo ese lado. Isto, este cachiño, todo isto, o noso monte de Beade está afectado pola autovía. En este caso son autoestradas, podían ser estradas nacionais ou estradas provinciais. Xa temos unha parte do monte condicionada un pouco ao paso desa infraestructura. Apareceu esa liña azul, temos o monte condicionado que por aí vai unha liña de gas cruzando o monte. Ora apareceu esta liña naranxa por aquí, temos toda esa superficie condicionada que por aí temos un tendido eléctrico. Isto sería os ríos. Neste caso, Beade é como unha pequena illa así que lle queda no medio, pero bueno, aquí queda yo no cachiño de Frieiro, acertei. Sempre me confundo Frieiro, Friades. Bueno, aquí temos un cachillo afectado pola zona de policía do regato que vai ser por aquí. E todo isto que aparece por aquí é patrimonio. Neste caso temos a Universidade de Vigo, que hai dúas mamas, algún petroglifo. O monte de Beade sigue tendo moita sorte, que sigue como unha illa no medio onde non lle toca nada, porque hai un cachiño aquí que nin sequera ten nada que ver, hai que imaginarvos. Que quero dicir con isto? É unha parte que decía Morgade, xestionar un monte veciñal é un tema complexo, o sea, non estamos cortando madeira, plantando madeira ou desbrozando, temos que atender a todo isto que nos aparece por os lados. E temos que facer, xunto con cada un dos organismos, temos que facer planes e acordar con eles todas as actuacións. E, polo tanto, que nos estamos pasando a unha xestión do territorio, xa non é un proxecto forestal, é dicir, planto, non planto, aquí fago isto, non. Estamos facendo a un proxecto de xestión do territorio onde temos que traballar con cada unha destas partes, coas estradas, co transporte, enerxía, con augas, patrimonio, medio ambiente, neste caso non hai, pero podemos ter rede natura ou calquer espacio natural polo medio. Podemos entrar en unidades de paisaxe, en diferentes plans sectoriais, o plan do litoral non chega ata aquí arriba por moi pouco, pero podría estar afectado. Iso, ferrocarril,
se tiramos para lá está o aeroporto, imaginade todo o que hai que plantexar dentro dunha xestión dun territorio. Este é sencillo. Hai montes aquí ao lado, cos que traballo, como pode ser Chan de Brito, ou así, donde casi o 100% está metido en patrimonio. O sea, non podes tocar ali nada sen antes pasarte por patrimonio que te faga un control arqueolóxico, etc. O cal é todo un gasto añadido que despois, cando vas a vender a madeira, bueno, neste caso xa non teño madeira, que se queimou, pero cando vas a vender a madeira non lle podes dicir ao madeirista, non, isto tens que pagarme máis, que teño que meter aquí un arqueólogo 3 días. Pois aí estamos en grandes problemas. Hai que defenderlo, eso é certo, por isto hai que defenderlo, pero simplemente quero recalcar esa a complexidade que temos neste tipo de territorios. Bueno, o Pexón, ainda que o Pexón aquí xa deixou de estar, pero que ben, o Monte de Beade, ainda que é casi todo de protección forestal, aquí temos toda unha unidade de protección de infraestructuras, aquí temos unha dotación de equipamentos locais, onde está o Parque Forestal, isto é unha zona verde, e aquí ainda a universidade métese un cachiño por aquí, un sistema xeral de equipamentos. Neste caso son pasables, pero hai veces que tamén temos estas partes, temos estas clasificacións do solo podo medio que nos vai a condicionar tamén moito o que queremos facer dentro. As funcións do Monte de Beade, principalmente, evidentemente, tenemos un uso productivo de aproveitamentos que é a madeira, froitos, cogomelos e leña. Froitos, bueno, pues, temos as cereixas, temos noces ou castañas, cogomelos, os que saian, pois entre algún, e leñas, creo que ninguén ven a por a leña. E depois, como ten unha función protectora, unha función de conservación, evidentemente, que vai hacer a zona de valgadas, que hai conservación das augas, conservación da zona de ribeira, hai que facer un control sempre da erosión, non podemos deforestar o monte, hai que ter moito cuidado co que traballamos. Esta non é unha zona moi dependente, non é un monte complicado, hai outros que, por exemplo, sí que iso é un condicionante grande. Hai que protegernos dos incendios, xa non só protegernos o monte, por ser o monte é que o monte está rodeado de población, estamos nun monte urbano, é o que viña a decir Morgade, hai unha función moi importante da situación destes montes. E imos defender tamén a paisaxe. Aquí, sobre todo, Pepe é un gran defensor de que non lle gusta ver montes sen árbores, entón propónse as cortas, en vez de facer unha corta feito moi larga, cortamos por faixas, imos deixando árbores, deixamos que recuperen as zonas que tal, logo cortamos as seguintes. Bueno, pues hai que traballar doutro sitio. E depois temos o uso, claro, que sempre estamos falando, recreativo e social, a xente que ven a pasear e que ven a facer o seu deporte, etc. Sobre isto, que modelo de xestión queremos? Por un lado, temos un modelo productivo, íamos plantar, íamos producir madeira, e nos dedicamos a isto. Non é que a madeira teña mellor rendemento, xa estamos vendo, pero ata ahora, a parte que podemos ter alternativas, non? Pero, bueno, íamos centrar na madeira, que é o que temos, ou podemos ter un modelo de conservación. Hai casos tamén moi llamativos, por exemplo, falou antes Morgade do Monte de Salcedo en Pontevedra. O Monte de Salcedo ten un canon anual bastante alto, non é un monte que chega a 86, non, tiña centrado. O total? Sí, 100 e pico, sí, ao final chegaba, clasificou máis. Non é un monte moi grande, pero pódese permitir, con esa renta que reciben, de conservar moita parte do monte e ter un jardín se queren ali, porque non necesitan producir. Esta é a parte de eucaliptus versus o queremos eucaliptus ou queremos carballos. Tamén é unha forma rápida de verlo, e moita da xente que non traballa no monte ou da cidade que sempre che di. Bueno. A idea, sobre todo cando gestionamos os nosos montes, isto é irnos a xestión responsable. Isto é un pouco unha palabra moi de certificación forestal, pero que a mí me gustou. É unha xestión responsable de decir, necesito isto para poder ter isto tamén. Somos montes privados, necesito unha produción sostible no tempo, na madeira é unha produción sostible, cortamos, plantamos, regeneramos,
calquer produto que veña, que podamos producir, como todos que falamos antes, poden ter unha produción sostible, pero seguimos sendo os donos do noso monte, as subvencións eran non sei canto por cento de todo aquilo, que era moi pouco, e necesitamos ter economía e ingresos para traballar na parte da conservación. Conservación dos recursos naturais, conservación do patrimonio e as tradicións. Aquí temos festas, e moitas veces fanse subidas porque están as ermitas arriba e todo iso hai que conservalo, e o monte está rodeando a toda esa parte cultural. Temos a protección do monte, protección contra incendios, temos que limpar, tal, e un desenvolvemento importante social do rural, que é o que falábamos antes. O Monte de Beade, por exemplo, non sei se aporta diñeiro ao equipo de fútbol, aporta diñeiro o da música, creo, a esta casa, bueno, pues todo iso, vendo monte, é unha parte social moi importante que hai que xestionar. Realmente é unha das producións máis importantes quizás do que temos, o sea, é dicir, invertir nesta parte de que os veciños vexan moi ben esa melloría. Como ven, por na lei, o monte veciñal é privado e colectivo. E, por tanto, a xestión é privada e colectiva. Non imos ter, fora de que veñen inversores ou unha parte de pequenas axudas, como decía Coelho, pero non imos ter moito máis. O cal necesitamos na nosa xestión xogar coas dúas partes. E o monte periurbano por riba ten unha carga social moi alta, é dicir, non nos podemos dedicar a producir, a facer e plantar eucaliptos e piñeiros por todos os lados, porque temos responsabilidade con toda a poboación tamén, porque estamos compartindo, e porque é unha parte da base dos que estivemos falando, temos responsabilidade con a nosa veciñanza tamén para que disfruten, os comuneiros queren disfrutar, e a xente do entorno tamén. Necesitamos explotar os nosos recursos, ben sexa por unha produción forestal, por unha produción gandeira. Esta é unha das partes que sempre están moi olvidadas, o tema da silvopasticultura, un pouco porque nunca hai ningún tipo chegar a acordo a veces cos gandeiros, de que andan por todos os lados, incluso en montes periurbanos, por Pontevedra, hai grandes problemas, nunca chegas a ningún acordo, entón o gando anda, e sempre hai problemas entre quero plantar e o gando mo come, fago isto e pasan os cabalos por medio. Pode haber lugares de superficie ou cesións, que estivemos falando, ou qualquer tipo de ingresos como xa falamos. Neste caso, o Monte de Beade está dividido en como case 80 hectáreas dedicadas a produción, sería toda esta zona verde, pero bueno, é un monte bastante ben xestionado, sobre todo do punto de vista que os veciños tamén xente que ven por tema das castereiras e tal, e temos toda unha parte de conservación que son 21 hectáreas, hai un 20% do monte frente ao non sei canto poñías antes, creo que era un 8, había un pouquinho dedicado á conservación, era un porcentaxe moi pequeno. Neste caso temos un 20% do monte dedicado a partes de conservación. Conservación e produción, como por exemplo nesta zona son plantaciones de cereixos, de nogais, castiñeiros, por aí, bueno, que son xa dedicadas a conservar e a defender. Isto é unha zona por aquí, vais un arroyo. Estas zonas ainda as temos previstas, hai que cortar a madeira e acabada, pero que xa están aí montadas, este é o parque forestal. Nesta produción temos 55 hectáreas de pino, como pode ser por todo por Vigo. Hai unha pequena produción de 13 hectáreas de pseudosuga, que está aquí, que é como unha pequena alternativa que quedou aí no medio, pero hai que buscarlo nun mercado. Eucalipto, 11 hectáreas. Eucalipto hai, a representación do eucalipto neste monte moi pequena. Son este cachiño aquí, este aquí. Non é algo moi relevante. En conservación temos zonas de castiñeiro, como pode ser estas de aquí que se acaban de plantar, aquí quedan eucaliptos por cortar, pero que a idea é xuntar toda esa zona aí, e temos plantaciones cerixeiras, nogueiras ou zonas de frondosas mixtas. O sea que, dentro do punto de vista de xestión responsable, o Monte de Beade vai un pouco conservando toda esa zona. Temos unha zona productiva e logo temos diferentes zonas onde podemos xogar
coa parte da conservación. Non é un monte que vai entrar moito en conservación estricta, porque non é un monte que teña grandes ríos ni zonas de ribeira onde teñas que traballar moito con iso. Iso é moi importante. Nesa parte é bastante sencillo. Hai traídas, hai que defender un pouco toda a calidade da auga que pode haber por aquí, que hai moita auga e 3 fontes, pero xa con iso. O principal ingreso que ten, evidentemente, é madeira. Pino, sodosuga e eucalipto. De aquí vai a sair van a ser todos os ingresos que ahora mesmo ten o monte. Froito, ten produción de froito, cereixas, ten castañas e as noces. As noces non sei se dan algo, se pesan algo. Pero é unha produción, podemos chamala social. Os castiñeiros é para quen pase por aí, e as cereixas, se non as rouban ou as noces, pois é para facer unha festa. Entón é unha produción social, pero importante, porque nos aproveita os veciños. Mentre estén os silvicultores, os que vayan a podar, tamén seguimos traballando con iso. Neste é a parte importante. Estas cereixas, parte delas están en zonas pechadas. O sea, non che rouban o portal, asaltan a valla. Claro, isto é a parte dentro da xestión, toda a complexidade das cousas. Porque todavía non saben que ten cámaras. Sí, outro día falaba cunha comunidade dali da zona de Vila García, definiuse, acababan de cortar, entón definiuse facer unhas plantacións de piñeiro e deixar toda unha banda de, creo que habíamos definido 6-7 metros, de facer toda unha liña de castiñeiros ao lado das pistas, ¿no? A modo de área cortalumes. Plantaron como 300 castiñeiros, outro día díxome que 150, 160 desapareceron. O sea, que xa é a mala leche, por arriba hai que meterse cun camión ali dentro e ir sacando castiñeiro, porque a ver onde sacas tantos. Entón, é outra parte da economía que hai que sumar. É dicir, gastei os 6 millóns de euros en mantero, pero deses 6 millóns, é que sei, o mellor 1 millón desapareceu, ni sequera chegou ao monte. Así que é unha parte importante disto, e por iso tamén falamos da economía, de que en explote estas cousas ten que ser parte implicada de que é a súa vida. Dedicas a eso, é unha explotación privada, é a súa... porque senón non hai xeito de... xa non é por implicación da directiva na propia explotación como unha empresa, senón en parte por isto. E que estamos protexendo en Beade? A auga, protección de vacadas, de regatos e de acuíferos. Aí arriba, nesta zona onde se cortaron os pinos, aí de baixo non sei que hai, pero debe haber un acuífero gigantesco, é moi boa auga. De que non arranca o de Ifonso, parte do de Ifonso? No. É máis para Protexemos os solos, con toda a xestión que facemos, temos que proteger sempre esta parte de solos, a biodiversidade, principal animal, e aquí, bueno, estamos no monte periurbano, é máis complicado, hai bichos, pero non temos ninguna parte, ningún bicho de protección especial, pero sí hai unha diversidade vegetal, sobre todo na eliminación de invasoras. Temos o problema das acacias, que se as deixamos, pouco a pouco van colonizando, despois sacalas é un problema. Ainda así, conseguindo sacalas, parece que os 3 anos non hai e volven a sair dai ao carro. Temos responsabilidade na paisaxe, hai que protexer a paisaxe, sobre todo porque dende a cidade onde estamos vendo o monte, entón ao final tes un certo control das cortas, como se está facendo aquí en Beade, mantense esa diversidade de especies forestais, temos piñeiros, aquí no caso de pino hai pinaster, radiata, temos os castiñeiros, temos os carballos que os mantemos polo medio, para que dé un pouco de... todo iso hai que xogar moito con el. Hai o uso social, xa falamos dele, o parque forestal, rutas de senderismo marcadas, temos responsabilidade de manter estes camiños e pistas, xa non é por actividade forestal, xa non moitas veces tens que manterlos porque anda xente por eles. Iso é outra parte, teño moitos amigos que fan ciclismo, no, que fun aí arriba polo monte, como teñen as pistas, non sei. Claro, ti sabes de quen é o monte? No, pero iso todavía pasei, están ali as máquinas traballando. Joder, pois deixa... Claro, son eles os que parece que as máquinas se molestan.
Entón, é o que falamos, a parte da poboación da cidade ou de aí non saben aínda, non saben quen está xestionando o monte, nin que esas máquinas son as que van a dar diñeiro para que despois eles podan seguir estando aí. E depois temos tamén, hai que protegernos contra os incendios. É un problema grave, que fazer o control do combustible, rozas, e intentar diseñar o noso monte xa non con cortalumes, sobre todo neste monte que é un monte pequeno, pero sí con áreas cortalumes para poder mantelo. Como planificamos? Neste caso, nestes montes, o principal documento sería o proxecto de ordenación forestal. BEADE ten un proxecto de ordenación forestal aprobado. Neste caso, o plan especial está desde 2014 a 2024. Rematado, chegado a 2024, hai que renovar ese plan especial. E volvemos a recordar a famosa foto. Proxecto de ordenación forestal, o proxecto de planificación do territorio. Sí, planificamos as cortas, planificamos as plantacións, as melloras, os traballos, pero dentro deste documento ten que ir todo o que implique planificar o territorio e todas estas pequenas zonas teñen que ir recollidas e planificadas. Neste proxecto de ordenación, pois, como ben di a Lei 7/2012 de Galicia, ten como finalidade a conservación, mellora e protección dos nosos recursos forestais, o seu rendemento sustentable, é dicir, que manteñamos o rendemento desa produción, que conservemos o que temos e que podamos melloralo sempre. Hai zonas de restauración, onde falábamos do proxecto Troco 2 ou esos proxectos de compensación de carbono, están basados principalmente en mellorar, en conservar, nas zonas queimadas en restaurar, e sobre todo en o que hai un cambio de uso a maior, pois de mellorado. E a máxima atención global de utilidade. Isto xa sería un tema de poder xogar co que temos e sacarlle sempre utilidades que non son productivas solo, son productivas, son sociais, os tangibles, etc. E aí traballar tamén un pouco o desenvolvemento rural. Entón, todos estes documentos e toda a xestión que facemos, cando chegamos xa a este proxecto, esa é a nosa base. Estamos nun bote periurbano, quizás hai algunhas partes que hai que insistir máis, esta xeración de rendas, a fixación da poboación, bueno, neste caso non é algo que sexa moi importante, a calidade paisaxística sí, mantemento da biodiversidade, bueno, pues estamos tamén na zona que estamos, pero bueno, hai que sempre que traballar, cando facemos este tipo de xestións, traballar sobre estas ideas. Estes proxectos de ordenacións, facemos o pequeno inventario, vemos o que temos, facemos o plan xeral, que iso é a idea do que falamos, dos cambios de directivas. Este plan xeral vai como a 30 anos, entón é a idea de dicir, estas son as liñas que quero no monte, é o que acordas coa directiva nese momento, e sobre iso se traballa, van cambiando as directivas, pero hai un plan xeral que marca as ideas do que hai que ir facendo. E logo ese plan xeral o imos dividindo en planes especiais, cada 10 anos se van renovando, e aí programamos todo o que queremos facer no monte. O plan de cortas, o plan de melloras, onde imos rozar, onde imos podar, etc. O plan contra incendios, mellora as infraestructuras contra incendios, que queremos facer novo para tal, as augas, patrimonio, plan de protección contra plagas se tivésemos problemas, mantemento de infraestructuras, inversións, e todo, miles de plans que veñen daqui, moitos deles, de todo o que nos está afectando, xa non só no noso terreno, ni nos nosos recursos, xa non tamén moitas cousas do que está afectando. Faise traballos de inventario, isto sería a división, un mapa de alturas da masa de BEADE, a partir de aí, bueno, vamos medindo, etc., non vou meter moito. Planificamos, neste caso, unha produción de madeira, pero podíamos haber planificado. Planificamos desde reserenado, desde a plantación, e todos os traballos ano a ano que podemos ir facendo. Que nestes 10 anos chegamos hasta aquí, o sabemos, pero no plan xeral nos dirá que hai que ir outros 10 anos, outros tal, hasta chegar ao final de turno. Vale? Imos facendo, traballando sobre todas esas partes. As actuacións silvícolas son moi importantes de cara a ter tamén boa madeira. Isto, por certo, é unha xestión da Asociación Forestal en As Pontes.
Isto é unha masa podada, isto, bueno, xa entraron as serradeiros, fixades onde quedan os nudos e todo este cachiño de aquí que vedes sería madeira libre de nudos, madeira limpa. Esta é a parte importante da nosa silvicultura, sobre todo despois a hora de negociar. Hoxe en día hai un problema de negociar, bueno, pues, só se sabe máis que a mí disto, porque se dedica máis, pero é como estes árboles están podados. Claro, o madeirista ao final un pouco o que te sentencia todo este traballo, a veces un pouco que te sentencia e dice, bueno, a min, pero eu douche tanto, era a fábrica a min que entrama tanto. Entón temos aí un problema sempre de negociación. Temos que planificar os incendios, aquí vou comentalo tamén aproveitando esta foto roubeña, debe ser a túa. Temos a Lei 3 de 2007 de Protección, Defensa e Condiciones Forestais do 2007, ven esta lei. E aquí é a parte toda de planificación preventiva, que un pouco, eles definen a planificación preventiva baseada en redes de faixas de biomasa onde controlamos todo o combustible que temos aí para poder atallar lume cando chega a esa zona. Temos redes primarias. Neste caso de Beade teríamos redes primarias que son as que van apoiadas sobre autopistas, autovías, corredores, vías rápidas, estradas ou así como liñas eléctricas tendidas. En Beade teríamos parte das redes primarias, sobre todo por aquí abaixo, que hai necesidade de que se controle a biomasa en toda esa zona. En caso das estradas, sobre unha distancia de 8 ou 10 metros, bueno, aquí, pues, líos eléctricos 5, pero eso SEF non se encarga desta parte. Temos unha rede secundaria que sempre, bueno, pues aproveito para explicar a famosa dúda tamén de eses 50 metros ao redor das casas ou nunca hai que facer. Estas redes secundarias son as que nos defenderían a parte do ámbito municipal. É dicir, a partir desta liña que o noso pexón, o plan xeral de ordenación municipal que tivésemos antes marca que é núcleo rural, a partir de aí é necesario xestionar. Por eso moitas veces tamén chegaron cartas ás casas dicindo tens que cortar ese eucalipto, ese pino por aí. Iso non ten nada que ver cos lindes das fincas. Eso é outra parte, eso é a seguinte. Pero hai unha parte que onde se isto é o límite do que o plan xeral marca como núcleo rural, a partir de aí hai outra obligación de defender nos primeiros 30 metros e nos seguintes, o sea, de ter 50 metros limpios gestionados con biomasa ou con a biomasa que non pase de máis de, xa non me lembro, 50 ou 70 centímetros, e ter nos primeiros 30 metros podemos ter árboles de frondosas ben separados, como moito que as copas se rocen un pouco, pero con distancias deles entre 7 metros ou máis, e a partir de aquí podemos ter algún pino eucalipto, pero algún pino eucalipto, e que sigan ben separados. E sobre todo que non haya continuidade entre o matorral e as copas dos árboles, como veces que nos atopamos selvas, que bueno, pues, o lume vai por abaixo e enseguida sobre os árboles. Esta sería a parte das redes secundarias, que son as que defenden o que sería o ámbito municipal, o pobo. E depois as terciarias, que traballamos na zona forestal, as áreas da zona da pista, as áreas de basas, os cortalumes e tal, e a parte son as que nos están afectando, que tamén coñecedes, os das casas. A partir do muro da parede da casa, non do muro da finca, da parede da casa, hai que empezar a sumar distancias. Entón hai como 10 metros ao redor, bueno, a veces pode ser o propio xardín da casa, xa está. E a partir de aí, bueno, pues temos 10 metros alrededor onde non hai nada e aí volvemos a xestionar do mesmo xeito. Ata 30 pode haber frondosa, podemos ter carballos e castiñeiros e ainda así ben separados, que non haya nada de baixo. E a partir de aí, pues, de 30 a 50 podemos ter xa algún pino, algún eucalipto moi separado, pero algún, e tamén que non haya nada por aí de baixo. Isto ahora que vai chegando isto a, creo que era a límite a 30 de xuño, tiña que estar todo listo. Maio. Ata maio. Pois ata maio. Sí, eu creo que non. Eu creo que non. No, pero fixados, porque isto saltou a raíz dos incendios de 2017 como algo tal, pero isto ven da lei de incendios, en que foi modificada posteriormente en 2012,
pero isto ven do 2007 xa, isto xa se definía nesta lei, que ninguén lle fixe caso, era outro tema, e depois no 2012, na propia lei de montes, redefinironse estas distancias. É que además teñen responsabilidade as corporacións municipais, por eso se puxeron as pilas, porque realmente lle poden ir a piel aos, digamos, responsables políticos. De aí veo a premura que se puxeron a... Claro, por exemplo, no noso monte, neste caso temos redes terciarias que son simplemente as que van apoyadas nas pistas principais, como pues, aquí hai que ter 2 metros limpos a cada lado, como, bueno, despois controlar que as plantacións estén tamén separadas o que teñen que estar. Temos esta zona do campo de fútbol, toda esta zona aquí tamén que este limpa, unha área de base, etc. E a parte do monte. Pois hai montes moito máis complicados, onde temos casas por os lados, bueno, pues temos a obligación, en algún caso sempre hai que xestionalo, pois hai que quitar os árboles, hai que quitar os pinos, os eucaliptos, deixar todo limpo, preparalo para que todo sexa máis ou menos fácil coa casa que este ao lado. Neste caso, pois, o final Montevideo quedou aí como unha pequena quedou aí no medio, non ten moitas afeccións dese tipo. Como en incendios e traballando sobre infraestructuras de protección, pois tamén este monte está aquí no medio, aparte de ter toda a autovía que se actúa como un cortalumes importante de todo o que pudiese subir por aquí, tal como ten repartidas as zonas de protección, iso tamén actúan como área de cortalumes, e por este lado, aparte está a universidade, que tamén é unha parte que ten defensa. Así, dende aquí atopamos toda esta zona, todo isto que baixa, que podería actuar perfectamente como contra calquer lume que pudese entrar por ese lado. Con zonas de frondosas, cambias moito zonas xestionadas, con control de combustible bo, o cal aquí podemos atallar. O ano pasado, non, o 2017, o lume entrou dende este lado, por as outras comunidades, e aquí quedou como medio atallado aí un pouco, pero bueno, parou aí, parou. Pero non foi... Entón, agora o que se acometeu foi dicir, imos cortar todos os eucaliptos, imos cortar eses pinos desa zona, a xente daqui de Tamáns e de Valladares teñen toda unha plantación de castiñeiros a zona de frondosas, e o Montevideo que fixo foi o mesmo, uniuse con eles, e agora aquí se plantou toda a leña frondosas e intenta unir iso, polo menos ata a estrada que pasa polo medio, para ter esa zona de... O da baixo é privado, o que está abaixo é eso. Isto non sei. Sí. É privado. Entón, aí tes o problema, non? Aí tes o problema. Di que por aquí vai unha estrada, polo medio. Ese é o privado. Aquí vai ata a estrada, e este cachiño de aquí tamén é unha zona que se vai, ahora mismo aquí hai uns eucaliptos, uns pinos grandes que se cortou unha parte. Está na parte azul. E aquí arriba había unha zona de radiata que se fixe unha pequena clara, quedou moi aberto, pero xa se está conservando todos os carballos, todo o que hai para... Podería haber un punto débil en el sentido que non depende de vos, depende de ti. Pero aí o que está previsto un pouco é que por ese privado, na parte de abaixo, por ese privado, puide pasar a mellor o cinturón. O cinto este. O anel verde este. Si, o anel verde. Claro, para proteger. Pero penso que o mellor vai a ser por a parte da lana, da autovía. Da autopista. Claro, entón isto todo... todo... A autopista Vigo-Bayona. É outra parte importante da xestión dos nosos montes. Sobre todo co tipo de lumes que estamos tendo últimamente. Hai unha parte de responsabilidade, sobre todo coa población, en da que nós pagamos a nosa parte, evidentemente, despois hai todas estas fincas diante das casas que ninguén lle fai nada, bueno, pero nós a nosa parte a cumplimos, que é definir sempre estas infraestructuras de prevención. Neste caso, Beade non ten balsas de agua, pero ten 3 fontes preparadas para poder encher a motomba en calquer momento. Hai estos aquí tamén da parte da Xunta, hai unha parte importante tamén que é manter as plantacións sempre, que antes falaba como era tamén no coche, a que distancia teñen que estar as plantacións de outros elementos. Por exemplo, de parcelas forestais falamos que só había 2 metros, que era como, bueno, ou hai ou non hai, para deixar 2 metros. Temos terreos situados en uso rústico de especial protección agropecuaria, é dicir, se o noso plan xeral marca que esa zona aí temos que separar de 10 metros,
zonas de laborativo 10 metros, en pistas forestais pode ser 4 ou 4 metros, que serían 6 metros en caso, se plantamos pinos temos que separar 6 metros para atrás, se plantamos frondosas temos que separar 2 metros. Bueno, todas estas plantas, todo isto ven definido na Lei de Montes do 2012, e son partes que hai que seguir xestionándose en día. Aí atrás tamén aquí se fixe unha corta, que non era unha obligación, pero que se tomou igual. A corta que se preparou nesta zona, por aquí a carretera tamén botáronse os pinos hacia atrás, como seguindo. Non era unha obligación, porque ao final é un camiño do Concello, pero botouse como traballando sempre nestas ideas, é dicir, temos faixas de xestión de biomasa e imos axudalas para que nos teñamos todo limpo e que non haya ningún problema a hora de, sobre todo, de responsabilidade tamén. E máis, neste caso, como Monte Urbán, por esta estrada, por aquí subo o Vitrasa non sei cantas veces ao día, cando vai polo Cubi. Entón, hai certo tamén, certa responsabilidade moitas veces en todo iso. E despois hai que xestionar sempre cal é a compatibilidade dos usos. O sea, temos todos estes usos, productivo, madeira, fotoprotector, pero hai que coordinalos. Unha explotación forestal hai que ter moito cuidado con quen pasa por o lado, co uso social. Hai que ter cuidado cando cortas, sobre todo por uso das máquinas, cos incendios. Coa protección, o sea, que iso, bueno, xa nos obligan os propios organismos, ¿no? Cando vas a patrimonio, pois, quero cortar aquí, bueno, aí xa, pois, o que che digo. Pues todo isto é necesario compatibilizalo no espacio e no tempo. O uso social pode ter problemas con incendios, sobre todo nas áreas recreativas. O uso social pode ter problemas de protección, por entrar onde non deben, se estamos tendo zonas protegidas ou de regenerado que estamos traballando. Pode ter problemas con a propia producción, ou porque a rouban, ou porque pasan polo medio, ou hai unha zona que plantamos e acaban de pisar. Poden ter problemas, as bicicletas, cando fan os regueiros de baixada, poden ter problemas de erosión, que a veces non é moito, e a veces, pois, parece que vai, en canto baixa auga, aquilo prodúcese. Bueno, pois, é necesario tamén, todo dentro desta nosa sección, pois tamén, aparte do tema dos organismos, compatibilizar a caza co uso social, o gando coa produción, o gando, compatibilizar con todos os usos. Isto xa falamos, de todos os ingresos hai unha obligación do mínimo do 40%. Que son estes reinvestimentos? A redacción do plan técnico, que é unha das prioridades, dende o goberno ahora se obliga a que todos os montes teñan un plan técnico para o ano que ven, non? Sí, para 2020. Non sei se houve unha nova... Si, houve unha modificación. Mandarlo para o 28. Excepto os montes de menos 25 hectáreas que para o próximo ano. Vale. Creo que era así. Pois hai unha primeira prioridade que é a redacción do plan técnico. A Xunta obliga a que todos os montes teñan o seu plan técnico. Que pode ser, no proxecto de ordenación, no caso de montes de máis de 25 hectáreas, un proxecto simple, no caso de montes de menos 25, ou por os propietarios particulares que se podan adherir aos modelos silvícolas que propón a Xunta, que é algo sencillo. Este reinvestimento tamén é a execución dos propios traballos programados, que silvicultura, rostras, limpezas, podas, etc. Servizos de xestión forestal, pagarnos a nós, os técnicos, pagar a xestoría, temas legais, cando tes que ir ao abogado por temas de límites, por denuncias, por lo que sexa, traballos de deslinde ou gastos derivados da xestión da comunidade, viaxes, incluso que entra o arreglo do local social, se da comunidade, se ali se reúne, iso forma parte da súa xestión. E depois temos o seguinte 60%, o resto, pois aí xa temos o que estamos gastando, temas sociais, podemos comprar novos terrenos previamente aceptados, etc. Pues todo o que teñamos, máis ou menos. Aquí está tamén a obligación que comentaba Xosé, que está en Covelo, que ata en caso de incendios e de ingresos a partir de incendios para os temporais, hai que reinvertir ese 100%. Pode justificar que non queres reinvertir, que non queres, que non tes por que reinvertir ese 100%, senón que tens que justificalo como que é demasiado diñeiro para o que tens que facer. Pero senón tens toda a obligación de que todo o que ganes derivado disto hai que reinvertirlo para recuperar. E quen xestiona? Por nada, xa falamos tamén diso.
A Asamblea. A Asamblea é o órgano de toma de decisións, é unha xestión privada e colectiva. O xa dixemos antes. Aquí tomas toda a sección e a Xunta Reitora é a representación da propia Asamblea. E eles, a fin de contas, moitas veces son os que teñen, os que tendes todo o peso en riba. A Asamblea vai ou non vai, vota ou non vota, pero todo o tempo, que é o que estivemos agora comentando e debatindo, todo o tempo se vai en busca. E aí xa simplemente é unha parte rápida un pouco de que vexamos toda esa complexidade de xestión, ainda que aquí me saltei moitas cousas, pois non vas a entrar ahora en temas técnicos, pero deste tipo de montes, e xa falamos dunha xestión forestal. Aquí prácticamente as zonas de conservación se tratan, se melloran, a parte de incendios tal, pero pois a xestión grande como recursos é unha xestión forestal. E toda a complexidade que pode levar detrás. Bueno, depois para aquela alternativa é boa, pero hai que sumarlle. Hai que sumarlle a todo isto e a facer máis planos.